Boas tardes, festivaleiros e festivaleiras. Estamos aquí en Sabucedo, no Rexurdimento dos Rapasóns. E con isto, imos dar comenzo a temporada de Festiveráns. Así que, a desfrutar. Comezamos! Ti colles as garrafas que usa levo meu djembe. Buscamos moita farra, queremos rock and roll. Foi de toda a vida, ollo que bailou can reprimíame con forza por non dar a trabalera. E voume vengar, me xarei separar nas nubes que os humanos poserán no mundo celestial. E acaso non merece a miña vida rematar? Non dormen de dimianzo que por min anda a guardar. Cabelos de chalé non pararán de marmurar. Teñen todo nesta vida pero non máis alá. Ai la la, teño un dolmen, ai la la. Ai la la, teño un dolmen, ai la la. Rapa las bestas, eche una festa, das que non quedan, rapa las bestas, rapa las bestas, eche una festa, das que non quedan, rapa las bestas. Fanfarria, taquicardia. Conexión, la tranquitensión. Rapadas bestas, es una festa. Das que no quedan. Rapadas bestas. Bos días, estamos aquí no sábado do fin da semana da Rapa das Bestas. Estamos con Paulo da organización. E bueno, vamos a preguntar un poquinho que nos conte que é isto da Rapa das Bestas. Bueno, a Rapa das Bestas é unha festa na que o animal e máis o home intentamos xuntarnos nun abrazo agarimoso. É a nosa tradición, é o que temos, estamos super agradecidos de que este aquí moita xente, que teñamos música, que teñamos bestas, que teñamos curros, folclore, pasalo ben, é o que nos queda. E cantos anos leva isto da Rapa das Bestas? Porque isto Bueno, como festa debe levar non moitos, pero isto a tradición ha de vir de... A festa en sí empezou, según os escritos que temos da iglesia e tal, porque as bestas dos santos son do santo. E non lles toque. No, tocámonos bastante, con moito gusto. É dunha peste que houve no século XVI, dúas vellas que eran aquí do pobo marcharon a unha cabana e fixeronlle unha ofrenda ao santo de que se non collían a peste regalábanlle ao santo dúas bestas. Entón mandaron esas dúas bestas porque se salvaron, mandaron dúas bestas po monte, a partir de aí empezou a haber máis bestas e así chegamos ao que temos, a isto. Que te iba a dicir? Mira a religión onde nos leva, Sí, ten as súas cosas boas, poucas, pero... E bueno, co Rapasón, sei que este foi o ano do Rexurdimento do Rapasón. Sí, tuvemos un paronciño aí por... Bueno, a veces hai parón, non, na vida. Este ano volveu e a verdade que estou moi satisfeitos, a verdade, da acollida, de como funcionou, de que pasamos ben e que o caso é disfrutar. Ben certo, E po día de hoxe que? Po día de hoxe temos aquí unha actuación da Fanfarria Taquicardia que van a estar todo o día polo pobo. Despois temos tres gaiteiros tamén e despois temos o curro ás 7 e ás 9 volve estar a Fanfarria Taquicardia aquí e ata que o corpo aguante... Dolor. Bueno, pois eu penso que con isto nada máis, quedamos listos e disfrutado do fin de semana aquí na Rapa das Bestas en Sabucedo. Avante!
Ben, estamos aquí en Sabucedo, nos Rapasóns, co Xavier Díaz, un dos que vai pasar polo escenario esta noite. E ben, a última vez que falamos contigo, Xavier, foi en Zas, na Carballeira, hai 2 anos. Contástenos que ibas a facer un proxecto en solitario, bueno, a ver como ia, e dende aquela, pois, Premio Martín Codas, Premio da Música Independente Mellor Álbum en Galego, 4.000 discos vendidos en xuño, foi ben, non? Bueno, foi, a verdade é que sí, estamos contentos. En aquela altura, cando falei contigo, non sabía que iban a pasar todas esas cousas, que iban a acontecer todas esas cousas, e estamos moi contentos. A verdade é que, bueno, dende outubro do pasado ano, que foi cando saiu o disco, pois foron pasando cousas máis ben bonitas que feas, así que estamos moi contentos e moi agradecidos ao público en xeral, claro. Pero, e esperabas realmente tan... Quero dicir, sacar un disco, tis unha persoa con unha trayectoria de anos, pero era a primeira vez que te enfrontabas, non? Ti había moito proxecto, pero en solitario penso que era a primeira, non? Ou engánome. Sí. Esperabas sacar a tanto? Bueno, non é fácil saber como que é o que pasa e que é o que vai acontecer cando preparas un traballo, cando fas un disco, cando fas un directo. Nunca se sabe moi ben o que vai a pasar e eu son dos que pensa, e ademais gústame pensar iso, que as trayectorias e todo iso, cando presentas un traballo novo, non serven para moito, é dicir, valen de alguna maneira para alguna xente que acredita en que, bueno, pois, traballaches con uns estándares de calidade, pero a verdade é que a min gústame esa exposición, así que en ese sentido estou moi contento, é como facer unha reválida con 47 tacos que xa vou a cumplir, e gústame saber que a xente, bueno, pois en xeral aceptou moi ben este traballo, estamos moi contentos. E aparte, creo que a aceptación foi aquí no país, pero tamén fora. A min chiváronme que, por exemplo, no concerto en Madrid, non sei se que se las foi, se na Caracol ou onde foi, que a xente que, bueno, que un pouco abrallada con a xente que busca a música do mundo, a veces vai a buscar moi lonxe e pode ter a música do mundo moi cerca da casa, non? Sí, unha das cousas que máis me gustaron desta xira que estamos facendo é que houve moita xente que nos dixo algo novo que ven de Galicia, cando en realidade a proposta non deberá ser tampouco moi sorprendente en ese sentido, é unha proposta de música popular, de música folk, non? Pero que anda aí con instrumentos que todos coñecemos, que todos coñecedes. Pero sí que é verdade que moitos sitios nos dixeron iso, non? De que bueno, que cambiaba un pouco a perspectiva e a estética que se tiña da música folk que se estaba facendo aquí en Galicia. Congratulámonos tamén diso e a verdade é que tamén estamos moi contentos coa resposta que o traballo está collendo fora. Mañán, sin ir máis lonxe, tocamos en Bélxica, en Goicorts, un festival moi importante de música folk, así que estamos, bueno, ben, todo está saindo ben, estamos felices. Estás contentos. Claro, pero igual iso igual sí que é certo, escoitando o disco e mirando a proposta en directo, que sí que hai, non sei como dicirlo, como unha especie de verniz de modernidade que ten o teu proxecto, que igual tamén ten o que está facendo Wadi, que sea máis pop, o que fai David Salvado, que sí que chocanos a nós, pero tamén que ten que chocar moito fora, igual tamén ese abrallo ven un pouco por aí, penso, non? Dades un toque de modernidade que tamén presta. Sí, eu creo que todos os compañeros que acabas de citar e outros moitos, non? Claro, sí. Eu creo que todos somos moi conscientes de que o material co que traballamos é excepcional. É dicir, nós traballamos con un material increíble. Eu podería poñer un exemplo, pero eu creo que é un pouco o mesmo que lle pode pasar a un cociñeiro cando traballa con produtos do país, cando traballa con peixe ou cando traballa con carne. Nós temos unha música popular dunha riqueza extraordinaria e dunha calidade alucinante, diría eu. Entón creo que o que nos toca os que estamos en este momento renovando e facendo propostas con ese material, bueno, pois co paso do tempo fomos, digamos que, formulando de alguna maneira cada vez mellor, non? Ou reformulando todos eses materiais, non? Que nós atopamos nas aldeas en estado primixenio. E creo que traballando con unha materia prima tan boa, pois ao final acaban pasando cousas bonitas como esas dos compañeros que acabas de citar, de David, de Xosé Luis Romero, por exemplo, de Wadi, de tanta xente, non? E creo que por unha parte é que pasaron os anos, todos fomos aprendendo e facendo cada vez mellor o oficio, e por outra que somos un país afortunado en canto a que temos un acervo maravilloso, non? E bueno, xa para rematar, Xavier, de Tamborín Man, o Home da Tampandereta ten xa casi un ano, tamén é certo que é un disco que está fresco e que ainda estás presentando, pero ten moito máis percorridos, hai cousas novas, hai a espera, como vai? Mira, a verdade é que despois deste disco eu quedei tremendamente agotado, a todos
todos os efectos, porque foi unha inversión de enerxía importantísima. Estamos mirando xa o futuro, pero enfrentamos agora mesmo unha xira importante este verán, e eu creo que máis que nada na cabeza está que, bueno, digamos que intentar visualizar ou deseñar que é o que imos a facer, máis que estar metendo as mans directamente no estudo e nas músicas. Pero eu estou moi contento co proxecto e tampouco desbotaría unha segunda entrega con este formato, porque a verdade é que estou encantado cos mozos e coas mozas, así que creo que me gustaría facer unha segunda entrega. Moi ben, pois xa sabedes, gozade aquí cun temiño vivo de Xavier Díaz, a do Feiras o Salitre, aquí en Sabucedo, nos Rapasóns. Anche me vou non me ausento, anche me vou non me ausento, anche me vou de palabra, non me vou de pensamento. Marcho de quinto, miña nai chora, quedasme sola e vai e dime, cando ti veñas xa estou casada. Meu amoriño, onde estás que non te vexo? Morro meu de soidade, de día e noite en ti penso. Na túa porta teño plantado hasta Francines da canela e clavo, canela e clavo, canela e clavo. Na túa porta teño plantado. Por onde andas, meu corazón por onde andas, non hai tinta nin papel, cando cartas non me mandas. Marcho de quinto, miña nai chora. Cantade, cantade. Miña morena, quedaste sola, e vai o dime a descarada, cando ti veñas xa estou casada. Troquei o meu corazón por un ramo de cereixas. Ai, adiós, meu corazón, como te vas e me deixas? Na túa porta teño plantado hasta Francines da canela e clavo. Veña! Canela e clavo, canela e clavo. Na túa porta teño plantado. Adiós, adiós, queridinha, adiós meu si e meu non. Eres regalo da vida, prenda do meu corazón. Marcho de quinto, miña nai chora, miña morena, quedasme sola, e vai e dime a descarada, cando ti veñas xa estou casada. É importante comer? Bastante. Despois para beber... Son 3 días de rapa e nós vivimos 3 días a tope. Viñamos avante. E que tal? Pasámoslo ben pola noite? Pronto aquí aos rapaz. Moi ben, moi boa noite, mereceu a pena. Cal grupo gustouche máis? Ses estivo moi ben. Moi ben, moi ben. O primeiro ano que veño, moi ben. Gustoulle Jenny? A mí gustoume Jenny máis. Contanos, quen é Jenny? Quen é Jenny? Jenny é unha chavalada aí que sempre van coa mesma camiseta da selección galega. É inconfundible. É inconfundible esa rapaza, porque sempre trae a mesma camiseta. Ajustanos moito. Ajustamos dela. Que tal? Hoxe é o primeiro día de festa, estivemos onte pola noite xa. No, xa viñemos onte. Aquí fiesta a tope. Bueno, estuvo ben. Veña a festa. Ves a festa, de onde és ti? Somos de miña vía, de Forcarei. É a primeira vez que ves a rapa ou...? A cabalo, sí. Sí. Que esperas da festa? Por non sei, pasalo un pouco ben, divertirnos, comer o pulpo e despois iremos para casa de volta. Pois, bueno, imos preguntar primeiro por
por eses 2 temas novos que sacaron, pois nada, recentemente, e bueno, que nos conten un pouco por que de 2 temas novos quedouse eso corto por un disco. Claro, estos 2 temas formarán parte dun disco que publicaremos á volta do verán. O que pasa é que sacámolos agora, antes do verán, para aproveitar un pouco o tirón de festivais de verán, porque se non sacas nada en maio ou por aí, non se acordan de ti. En cambio, se o sacas cun vídeo mellor, na industria musical eso vale para que depois te chamen en festivais. Está funcionando máis ou menos. E a pregunta é, aparte des 2 temas que se saben que son novos, tocades algún máis así de estranxis? Hoxe estamos animados, vamos a darlle aí... Hoxe non tocaremos, pero hai varios que están xa casi a punto de poder ser tocados e neste verán tocaremos algúns e así tamén os probamos a reacción do público para modificar cousas para cando os gravemos. Bueno, como dicía aquí, é o primeiro festival do verán, agárdanos moito. Xa dicíamos, mañá na festa da queimada no IU, pero festival non é. Vai ser unha festazo, pero festival non. Depois estamos no festival de Xiana Festival, que é o que fan en Ordes, que é o primeiro ano que se fai, que está tamén Malandrómeda e Super 8 e Nao. E despois estamos no Festival V de Balarés, que é en agosto, en Ponteceso, que hai moitos grupos ali. E estamos negociando outros, algún máis haberá, para amortizar isto das cancións. Dos 2 temas e todo o que... Bueno, un dos temas novos, o que ten o videoclip, é un tema sobre Alan Lomax. En vez de contarnos un pouco do que sabemos, que eu prácticamente non sei nada, vainos aquí a explicar o porqué do... Sí, facíanos gracia, nos facer unha canción e en lugar de inventarnos un personaxe, que era algo que facíamos moito en discos anteriores, pois utilizar un personaxe, unha persoa que existiu en realidade e que estivo en Galicia en realidade, inventándonos todo o demais, inventándonos todas as súas circunstancias, non? Entón, bueno, Alan Lomax, se investigásemos, pues seguramente existen documentos, existen libros sobre él, porque era unha persoa en Estados Unidos moi coñecida nos anos... Bueno, nesa época, nos 50 e despois, non? Era unha figura... Logo tivo que estar incluso exiliado por reis políticos no Reino Unido e tal, bueno. E entón, bueno, pues non... Sería posible saber cosas da súa vida real, pero nós preferimos non saber nada, solamente averiguar en que sitios de Galicia estivo e sobre todo escoitar o disco que hai das grabacións de Galicia, non? Que é un disco moi interesante, moi... Escoitado agora dá unhas sensacións bastante curiosas, é como un documental oído, como un documental escoitado, bueno, algo bastante curioso, sí. Entón nada, na nosa canción, pues Alan Lomax ven a Galicia, levan un pouco así como un estranxeiro e non coñece o amor, dice que non coñece o amor, non sabemos se iso foi certo, ele estaba casado alá, pero non sabemos máis detalles, entón, bueno... Ese é o noso Alan Lomax, un tío un pouco coitadiño, seguramente non o fose, o noso un pouco sí. E así é. Bueno, mellor explicado non podía quedar. Nada, deixámosvos con eles. Alan Lomax andou por aquí, era o ano 52. Foi a Gudiña e arriba Davia, pero non coñeceu o amor. Con sandalias e calcetins, preocupado pola tradición. Foi o io e asouto xuste, pero non coñeceu o amor. Todo é moi escuro desde hai algún tempo. Esas voces que din que non te quero. Esta alma en pena de Michael Jackson, facendo cola para entrar no inferno. Ten moito ollo coas psicofonías que din o que non lle podes dicir a un estranxeiro. Alan Lomax andou por aquí e trataronno como a un señor. Probou as luras e os berberechos, pero non coñeceu o amor. Con sandalias e calcetins, premio rec en bañador. 1000 señoras con pandeiretas, pero non coñeceu o amor. No toca disco soa, parole, parole, parole. Como sería un sábado antes de nacernos. Os mozos falanxistas botaban carreiras de sacos. Cantos fantasmas viven nese magnetofón.
iglú. Facemos polas noites lume azul sempre. Camiña só, que pena tanto xelo e tan pouco alcohol. Non sei que sabes que era onde vai, co seu arpón presma. E así se caza o narval. Perdemos días facendo como a quen que non nos importa o que dirán. E quen diría que dun momento a outro aparecería a aurora boreal. E sabes que era onde vai Presma. E así se caza o narval. Control. Pensa vez que vou perder o control. Eu son o teu esquimó. Todo muy bien, muy abundante. Todo muy bien y muy abundante. Tito, me cago en la hostia. Está saindo na tele. Bos días. Din os colegas que expliques o que é a rapa. La rapa es cuando están los salvajes de monte, bajan los caballos salvajes. Tocou ses, creo. Bergantiñana. Bajan a los caballos salvajes, los meten en el curro y nada, se cierran entre dos y nada, simplemente se acorralan y se van cogiendo uno a uno, se van metiendo de poco en poco y se van tomando uno a uno la medida y se va cortando lo que es la crin para, bueno, antes era un método de saneamiento para asearnos uno a uno, poco a poco. Joder, pues moi ben, tío. Acórdame solo da mitad. No, cheguei hoxe pola mañá vim montar. Aquí os meus compañeros xa viñaron antes. Mañán o luns hai que volver a traballar e non se pode así. Hai que aguantar. Os chufellos foron os últimos. Ah, é verdade, sí. Os últimos foi a minicadena do bar. Pero xa non me acordo. Esta é a noite das aloitadoras, esta é a noite encantadora. Planeta Terra, escoitame o berro, nenos son de Sabucedo. Bueno, temos a Ses que baixou do tellado aquí candanos a entrevista. Como foi a experiencia polo tellado? Ben, o que pasa é que chegar ao final non estaba calculada a distancia de salto e a verdade que me viñen abaixo, hai que decir a verdade. Pero non literalmente, non? No, literalmente no, gracias a Dios. Viñeme abaixo antes, por eso non me tuven que ir abaixo despois. Moi ben, estamos aquí con Ses. Vimos que ahora mismo tamén falamos co Xavier Díaz, que nos dixo que vai para Bélxica mañán. Ti estiveche en Bélxica hai un mes aínda, non? Hai pouco. Que pasa en Bélxica, que tira moito da música galega ou que? Ostras, estivemos os dous, hai nada, el volve agora, que hai un orgullo da identidade galega nuestra na diáspora que ojalá tivésemos a mitade aquí. Se tivésemos a mitad xa nos chegaba ben, pero aquí por desgracia non hai, pero ali hai unhas xeracións, 4 xeracións, estivemos con 4 xeracións de familias de 4 xeracións cun orgullo da lingua, da identidade, da cultura, da música incrível, que se moven para dar a coñecer a realidade musical galega, que é esa, non? De feito, levaron hasta a gaita galega a Eurovisión. Para escutar unha gaita galega a Eurovisión hai que virar Bélxica, que é quen a leva. É que, de feito, a primeira cantareira que foi a Eurovisión foi unha precisamente das Sealma, das cantareiras Sealma belgas, e non unha dese Estado español que se considera tan multicultural e tan plurinacional. Pois iso, apuntados de Eurovisión, que apunten.
Bueno, o Tronzar os Valos xa leva un percorrido dun tempiño. Como funcionou? Moi ben, dende o noso punto de vista, pero ti como sentes? Logo, sigues enchendo locais, festivais, imagino que un disco que se vendeu dentro do que a música galega vendeuse ben. Cando fuche tocar a Radio 3 foi o concerto que estivo máis reproduccións, quero dicir... non sabía, pois sí, digocho, foi nova. O sea, o feedback, o retorno da xente foi moi positivo, entendo, non? Sí, bueno, eu teño a sorte de que teño un público, pois, eu creo que a todas as persoas que falamos, que cantamos sobre o que sentimos, sobre calquera persoa, non? Vai ter un sector, pois, quizáis máis, como se di agora nas redes sociais, hater, non? Vai ter un sector máis fiel e quizáis o sector que é menos abundante no noso caso é o indiferente, non? Creo que a música pop ten un sector indiferente maioritario, pero creo que non ten o grau de fidelización que tivo sempre a canción de autor. Eso non nin é eu, nin é ninguén, vamos, eso é... Pois creo que normalmente os autores, a xente, eu fago cancións que a mellor se visten de blues, non de, digamos, ese concepto ortodoxo de guitarra e voz, espida e tal, pero aínda así notase moito que falo desde o xeito lírico espido, desde o eu, non? Cando és humano, malo será que non haxa uns poucos humanos que se identifiquen contigo e aos que lles guste sentir musicados os seus sentimentos, que a mí me pasa con moitísimos autores e autoras. Creo que a xente, o que lle pasa comigo, sempre intento animar un pouco a xente tamén, porque eu son das persoas que, non que sea pesimista, pero son unha realista ben informada e sei en que estamos no corredor da morte, non? Identitariamente, lingüísticamente. Pero que sí que hai, en términos, digamos, relativos, unha porcentaxe minoritaria que en termos absolutos se traducen miles de persoas cun grau de fidelización que non atopas en sectores ortodoxos da sociedade, que isto é así. E isto tradúcese en vendas de discos, compras de tickets, e o máis importante, tío, que é, para min, que a xente cante as túas cancións. Porque ata que a xente non cante as túas cancións diante, pois a min sábeme mal que me compres o disco, se non... Se non as sabes despois, non? Porque prefiro que mo graves, non sabes, nun verbatín, non me gravan en un disco barato. Prova diso que estiveche onte en Ourense, que estás aquí, que estás mañán en Vimianzo, que tes cerrado tamén o 8, 15 deste mes, quero dicir, todo co traballo con Tronzar os Valos. Entón, ainda ten percorrido o disco, este verán sí, pero para cando vamos ter material novo, que xa queremos, xa debecemos por disco novo. Xa estou gravando. Xa estás gravando? Sí, xa estou gravando, sí. E cando vai estar? O meu manager vai me botar bronca, sempre dixes, non dixas nada, pero eu a verdad, dixo a verdad. Sí, xa estou gravando desde hai uns meses. Ben, para este inverno xa. Sí, porque, ostra, eu querolles moito, é como sempre dixo que os temas son como os fillos, non? Que queresan que te saian tontos, pero xa me vai cansando un pouquiño, como todo o mundo, e apetéceme, teño cancións novas que as teño aí, non? E xa me apetece cantalas, non? Sabes que hai cancións que vas cantar sempre, que ademais a mí me gusta, non? Como Non son fada, ou como que eu sempre as cantarei, pero sí que me gusta sacar temas novos. Temas novos, non quedarse, de todas maneiras, bueno, tes 2 anos dese traballo, porque máis ou menos vas seguindo unha liña de cada 2-3 anos sacar o disco, non? Entón, teño un. Como tes un solo? Foi o ano pasado. Só ten un ano, claro, entón realmente... claro, é do ano pasado. Sí, eu saquei un disco en 2011, outro disco en 2013, claro, 15. O 2015, e esperemos que en 2016 saia outro. Moi ben. Esperemos. Sí, é que, bueno, hai que traballar, che. O como en todos os gremios, non? A peña tamén, a veces deitas a dormir, quero que pague a Xunta, e a Xunta... A mí non vai pagar, eso xa o sei eu, a mí non vai pagar. E contanos algo dese disco novo, vai seguir sendo como os anteriores, bueno, iso que decías antes, vestir a canción de autor con trases de blues, con trases de rock, con trases de música, pois música latina, ou vai haber algo novo, non sei, como... Sempre, o sea, sempre hai algo novo e nunca hai nada novo, porque ao final eu teño clarísimo que nin fago, nin son yankee, nin sei cantar blues, nin sei cantar rancheiras, nin sei cantar guarachas, eu sei cantar muiñeiras e xotas, igual que non vai vir un chino, Dios mediante, a ensinarme a mí a tocar unha muiñeira, que pode ser, pero a priori vexo complicado, eu tampouco lle vou ensinar a tocar un rock and roll a unha persona de Alabama, pero aínda que non haxa, digamos,
o sea, aínda que haxa xéneros novos, como xa houbo, porque fíjate que, por exemplo, pois eso, xa había en Cociños Trozados, pois había unha rancheira, e había música que sonaba un pouco máis caribeña, e despois un rollo que lindaba así un pouco ca música tradicional galega, e despois no seguinte xa sonaban, había cousas que sonaban como a Chile, e había cousas que sonaban como a un vals peruano, e agora pois hai un tema, por exemplo, que sona, que ten un aire, tío, que sona como casi ten unha que non é flamenco, ni moitísimo menos, esa armonía que non sabes, que che recorda un pouco pois ao sul de Sudamérica e un pouquiño tamén a esa forza da cultura flamenca ou tal, pues, son sonoridades que tes dentro. Agora, o tema fala do mesmo que falan todos, que é do que sinto, non? Se estou contenta, pois contenta, se estou triste. Si que vexo un pouco un disco que vai ser un pouquiño, se cadra os temas de rock and roll, van a ter máis rol que os do disco pasado. Creo, que a mí me gusta moito, vaya. Pois, bueno, pois máis nada, quedamos entón esperando por esas novas cancións de SES, e mentres tanto gozamos aquí ao vivo coa actuación aquí no Rapasóns, en Sabucedo. Con aire fresco de mar, curo feridas e loitos, que sexan poucas ou moitos, é necesario sanar. E vendo o mundo rodar, dando tumbos de vencido, dou por perdido, e recollo que quedou, e co que me queda vou, seguindo meu percorrido. Para seguir camiñando, fago noite na esperanza, apóiome nas lembranzas e alimentome de sons, e nutrome das cancións que dan cor a esta existencia, evitando a disidencia dun obrigado vivir, que me fan chorar e rir, que me instalan na insurxencia. Como di? E quero bailar o ritmo do que vive ilusionado, e cabo do silenciado cantar quero con paixón, ca querenza e que emoción da que non pretende nada máis que seguir namorada, mentres que de corazón. Aspiro a soñar experta para facer máis levadeiro este treito traizoeiro que garda unha fin incerta, e cantar a gorxa aberta e deseñar utopías para encher de luz os días en que o solo me sorrí, en que non te teño a ti para inspirarme melodías. E así seguirei rimando no medio do bombardeo, emulando cansorreo reconvertido en poeta, que tengo fora por meta e tengo dentro valeiro un ollar sempre tristeiro e o pensamento no ar, onde voa o meu cantar, onde non hai carcereiro. E quero bailar o ritmo do que vive ilusionado, e cabo do silenciado cantar quero con paixón, ca querenza e que emoción da que non pretende nada máis que seguir namorada, mentras que de corazón. E invocando a redención neste recuncho do mundo, faise o meu cantar profundo como a terra en ultramar. Coro faise o meu cantar ao saberme secundada, aínda sendo a bandeirada das que as levan de perder, e por eles que morrer sentíndome acompañada. E na liberdade áurea do melódico elemento, bailar risa co lamento e o cego co soñador, o paria co gañador e o rebelde co castrado, que co sentir mutilado ignora aquilo que eu sei, por ele que eu berrarei para velo libre
inesperado. Que cante Sabucedo, como di? E quero forte. E quero bailar o ritmo do que vive ilusionado. E cabo do silenciado cantar quero con paixón. Ca querenza e que emoción da que non pretende nada máis que seguir enamorada mentres que de corazón. Hai xabaril, saiu. Hostia. Este, un jabalí. Aquí tenéis 1, 2. Este é un reportaje para enseñar a fauna da rapa. Queres saudar, decir algo dos teus colegas que queren te mogollón? Ya había antes, home. Antes facía no domingo. No domingo quedábamos xa poucos. Non tiña moita cobertura. Xa o ano pasado tamén fixeron o viernes xa un festival ali no curro. Tuvo Roi Casal, que era o cabeza de cartel, e estuvamos ali vendo. Eu particularmente xa me gusta esa música, pero eu creo que había menos xente que cando traen as orquestas. A mí particularmente gustame máis esa música, pero bueno, penso que non ten tanto público como cando traen as orquestas. Burrón! Este ten mala pinta, É un parrillero. Parrillero! O rapazón, os Cuchufellos deron un concertazo de puta madre. Os mellores. Os Cuchufellos os mellores. Os mellores. E o resto que tal? Ben, hai unha festa aquí que te cagas, cos colegas, sabes? O mellor, a Rapa das Bestas é a mellor festa que hai no mundo. Pero que non o digades por aí, porque senón ao final veñen os de fora e jódenos a nós. A mí sí, gustoume moito, máis ese gustoume moito. Eu apostaría pola música galega sin pensalo. Moitas veces a xente tamén é a facela a ver cousas novas, porque ás veces non lle gustan as cousas porque non as conocen. Entonces tamén é un proxecto bo que se apoia a música galega. Ora temos preparado, alumbra aí, o churrasco e, oye, bota que somos máis, Eu sí que estuve, pero sinceramente non me acordo. Non me gusta engañar a ninguén. Los compramos para identificarnos. Somos un grupo grande y como hay tanta gente en la fiesta. Moi ben. E gustouche o rapazón, gustouche ti, porque ti non és de aquí, ti és de fora, non? Sí, bueno, pero vivo en Pontevedra hace 10 años. Sí, nos gusta mucho, sí. Pasamos muy bien. Esto non se queda nada vieja, que miña abuela dai un infarto. Boas, estamos con Cuchufellos, nun dos concertos que ten a xira de despedida, podíamos chamar así, ou como é? Por sei que vos separades. Non. Non. Esta é a primicia que buscaba, sempre tes primicia. Esta é a primicia. Non nos separamos. Levámonos de... Bueno, non vou dicir a palabra porque non se pode dicir porque faría pi, pero non, levámonos moi ben e non nos separamos. Seguímonos levando de maravilla. Pero paramos de tocar. Porque somos veciños. Porque somos no. Paramos de tocar, pero paramos de tocar daquela maneira, seguiremos de outra maneira, pero sí, paramos de tocar nos festivais e xa se verá como Cuchufellos paramos de tocar. Cuchufellos, pois... Conta a verdad, Manol. Realmente o que pasa é que... Que ten un proxecto individual. Non, estou serio. Que non nos chamaban este ano. É unha campaña de marketing para facer vos. Se dixo, non, sabes que vos despedides, entonces xa vos chaman, e a verdad que funciona. Como fan os grupos de verdad. No 2017, a ver que decimos. No, realmente o último ano, porque son 20 anos e estamos xa moitos anos por aí, tocando polo país. Bueno, estamos cansados, chegamos á meta, non nos separamos, nos levamos tan ben como o primeiro día. Somos veciños, amigos, bueno, andaremos polas festas igual. Pasa que en vez de estar arriba estaremos abaixo brincando ca xente, para que veñen outros grupos polo país que sigan facendo festa en galego e estaremos aí apoyándonos, pero nós
xa estamos cansos, 20 anos, temos fillos e tal, hai que deixar paso a outros. Fixémolo ben, a ver se os demais duran outros 20. O máis malo mellor posible. Ahora vamos a apoiar as carpas do pulpo. E as barras da asociación, xa está. Bueno, e pa estes concertos que tedes, non sei se van ser moitos, poucos, tedes preparada así algunha sorpresa? Non, seguimos na mesma dinámica de todos os anos, temos algún tema novo, pero sorpresa non hai. Estamos preparando a despedida, que posiblemente, xa podemos dicir onde queremos facer, non? Posiblemente fagamos no noso Pau na Rebusca en novembro, bueno, tínhamos convidado de xente que pasou polo grupo, que se tuvo que ir marchando, pero o que son os bolos, o sea, cañeros a tope, pero sin, o sea, como sempre, sin novedade. Ahora que diste máis novos, eso quere dicir algo? Ou eso é... Hai temas novos aí que des todo... Hai 2 ou 3 temas novos, sí. Cada día aparece un. Sí, cada día aparece un toma. Hostia, pois eu non sei. Porque non estaba no ensayo outro día. Sí, hai temas novos. Todo apañado. En que van? En do, en re, en si bemol. En 3 temas non tocas. En si renol. Pois nada, tocaremos os temas novos. Que, bueno, nos aprenderán. Vale. Bueno, con isto xa sabedes o que os espera con estes rapaces no verán, así que deixarmos vos con eles. Retroso fácil, non digades que vos lo poñemos difícil. ¡Ánimo, puto! Ánimo, Plutón, douchas miñas condolencias. A culpa foi das ciencias, coa reclasificación. Ánimo, Plutón, xa non eres un planeta, pero quero que ti sepas que vou contigo a rebelión. Ya de plutoniano, sete de clemencia, desde de ricola traidor que queréis con vos. Sei que fai bastante dano, que te definas de nano, que te quiten no montón. Ánimo, Plutón, hai moita maldade humana, ningún día da semana, por ser o non teu honor. Llave plutoniano, sete de clemencia, desde terrícola traidor, que queréis con vos. Ánimo, Plutón, son o temas fiel espía. Sei que está chegando o día da gran exterminación. Ánimo, Plutón, o nitroso de metano non me fai ningún dano, lévote no corazón. Llave plutoniano, sete de clemencia, desde terrícola traidor, que queréis con vos. E agora forte o campo da festa, Sabucedo, o centro do mundo, arriba! Ánimo, Plutón, forte! Ánimo, Plutón, ánimo, Plutón, ánimo, Plutón. Aí estamos, a ver como se baila esa muñeira en Sabucedo.